Pero antes nos dixo Raquel Atanes que traía novas propostas para poñernos guapos para estes días que ven aí a noite de fin de ano e ese día hai que arriscar un pouco. Home, se non arriscamos en Noitevella, cando? Sabes que pasa? Que me atopei cun pequeno imprevisto e é que eu non sabía que a Juan non lle ia gustar a americana que lle regalei xa chovín na mirada, que non era o teu estilo, que non se encaixaba. Vale, estaba intentando dulcificarlo. Non pasa nada porque veño con reforzos. Eu non entendo moito mellor de estilismo, pero temos o noso asesor de imaxe, Víctor Oujo, moi boa tarde. Moi boas, gracias. Como vedes, el non precisa moita volta, porque é certo que xeralmente a moda masculina é un poquinho máis como conservadora, pero ti vas por libre. Por libre totalmente. Sabes, de feito, esta prenda é da sección de muller, da tenda. Bueno, é que a roupa non ten xénero xa. Exactamente, simplemente está por sección. Vas guapísimo, pero isto sería unha proposta para a noite bella ou... No, de feito, quizás vaya así, eu. Esa vos teño aquí un pequeno spoiler, Así me gusta, están vendo xa todos como vai locer o 31 de decembro, Víctor, un bo abrigo prescriptor de moda. Porque de noite vai frío, non? Sí. Entón, hai que abrigarse ben. O chapeu é imprescindible. Como mo ves? Eu veuche moi ben, é que de feito a min gustame moito o tema de levar complementos. É que o tema dos complementos é o que mellora o outfit. Quero dicir, calquera pode levar un traxe e tal, pero un bo complemento, que combine con ese traxe, marca diferencia, marca diferencia. Claro. Mira, está por aí cotilleando Juan, a mí gustaríame que lle deas propostas, xa que non lle gustou a aquel que me gusta a min? Porque houve diferentes futbolistas, entre outros Borja Iglesias, o galego Borja Iglesias, que os criticaron por ir a celebracións con bolso. A verdade que é moi práctico. Pero o día para a noite bella, non? Que levas aí o teléfono móvil. Exactamente, que é moi importante porque ti imagínate, chegas como un pincel. Co traxe, e chegas cos bolsillos cheos. Cos petos así, que iso queda fatal, hai que dicilo, iso queda móvil, fatal. Eso queda fatal. Entón, un bolso destes, aparte de darche máis clase, máis elegancia... A ver, como collerías o bolso, Juan? Claro, eso ten dúas maneiras. É que hai que saber levalo. Home, claro. Exactamente. Como que ten dúas maneiras? Ele é estilo carteiro. A ver, hasta aí chego. Esa é a maneira, claro, eso é máis elegante. Eu esa sí que a veces un poquinho máis elegante. Despois, máis cómoda é o ombro, casa que ten. Claro, que son de levar mochila habitualmente, pero mochila na noite bella non. E así o ombro, pois aí iría estupendo. Gustábame máis como na man. Sí, verdade. A mí tamén me gusta. Máis de futbolista con chulería. Dicías, Víctor, que o abrigo, por exemplo, tanto ten, que se xa de home como de muller, unisex, hoxe en día, non? De feito, eu comprei no tamén... Os complementos tamén? Sí, a ver, é que, claro, ti colles, podes ir buscar bufandas, fulares, despois tamén tes pendientes, hoxe en día todo o mundo leva pendientes, os pendientes poden ser de home, de muller. De feito, estes largos soles levar máis nas mulleres. Por exemplo, o bolso ese que ten Juan Fuentes. Este bolso... Vale perfectamente para un home. Sí, obviamente. Este é unha maravilla. É bastante sobrio, como de pel. É máis elegante, en plan do color e tal. A mí encántame que hoxe dixeras que a importancia sobre todo está nos complementos. Podemos xogar a cambiar e mudar totalmente un look que pode parecer un pouco de diario ou máis anodino en un look espectacular. Entón, imos facer a proba, porque unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Temos a Juan que se está quitando a roupa, non sei por que, Juan. Porque xa te vexo bien. Que lle poñería por enriba? Mira, a min gustaríame probarche. Vamos a poñer esta americana, máis marrón, que me gusta moito, o color este. Vexo que traes moito marrón. Zapatos marróns tamén, que pasa? Que se leva este ano? Lévase moito, Lévase moito e máis... É que hai que xogar co teu tono de color, o que máis che favorezca. É o color este marrón. Sí. Calquera cousiña que me pode. Quedache planchada. Mira, vamos a probar o fular este, a bufanda. Isto igual vou non agardar, porque isto non creo que vaya con isto. Para ti, vouche poñer algo máis que sea do teu rollo. Non quero tampouco aquí... Porque non se trata de ir disfrazado. Ti levas un rollo moi funky, diría eu. Está moi ben. Teño unha pregunta, Víctor. Dígame. Hai algo aí que non sei se encaixa ou non. Mira que guapo. A min gústame. É máis a bufandinha por como fora. un pincel. A min gústame poñer a bufanda así por fora, que se besa, sabes? Así. Pero mira que nun pispás lle armou un look espectacular. Mira, así como un pincel, tala como vai. Imaginemos que estamos na noite de fin de ano. Sí. Eses tenis van ben ou hai que ir de zapatos? Eso só vin antes, eso é terrible. A elegancia empeza polos pés. Aquí teño os zapatillos. Habería que mudalos, non? Teño aquí uns zapatiños, mira pa aquí, velos. Esa iban a xogo. A min está me gustando a evolución. Non sei no público as donas que opinan. Damoslle un aprobado. Sí, a ver, máis alto, máis alto. Sí, ves, gustoulles.
Están dicindo que moi guapo, pero que as zapatillas non. Ten razón. As zapatillas non, así me gusta, E menos logo mal. outra, falando de complementos. Zapatos. Os zapatos teñen que ir a xogo co cinto, o cinto cos zapatos, ou iso agora xa non? Eu son de ir todo a xogo. En Todo a plan, incluso, por eso traía o sombreiro, o chapeu. Eu creo que incluso... Fáltame un palillo. Sí, pero no, escoita, mellor que ese marrón, ese negro, proba este que ten Marcelo. A ver. Aquí está, proba este. Este é de Boy Scout un pouco, Aí, a ver. Qué guapo. Así. Pero estás de pasarela, Pausa aí, veña. Ahora mira. Da un paseo, Juan, da un paseo. Colle esto. Veña co bolso, da un paseo por aí. Aí, aí, aí. ¡Vamos! Aí, aí. ¡Guau! Mira, temos Ten por aquí razón a señora, falla ya... Sabe vestir, non é a primeira vez que vai por unha Pero pasarela. que temos por aquí a Marcial, que agora, claro, ca comparación vexo como moi sobrio. Eu quería darlle unha voltiña tamén a Marcial. Vamos a probar o de Marcial, pelo, atréveste. Marcial, a ver. A ver. Veña. A ver. El vai ao grande. Vai ao grande. Abrigo grande, ande ou non ande? Aí está. Aí. É que xa un pouco máis precisa. ¡Qué maravilla! Cuidado, Sí, señor Marcial. Abrigado es que así, la Xa me vexo en fin de ano así. Se dá caloriño, Sí. Sí. Víctor, Chaqueta moitísimas abrochada. grazas, porque eu, digo a verdad, nunca me atrevería a poñer negro con marrón e Ay. queda elegantísimo. Queda moi elegante, me encanta esa combinación. Unha maravilla, Que como se gusta. Vámonos deixar así para recibir a seguinte convidada, que non sei se ven... Bueno, soe vir enfadada, non sei como ven hoxe. Moi boa tarde, Ana de Chapa. Hola. Agóchate, Marcial, agóchate aí.